A Praza Mayor de Lugo cantou por un minuto de música contra o cancro. En toda España, hoxe, cambiouse un minuto de silencio por un minuto de vida e de música. Un popurrí de corais da cidade dirixidas por Fernando Gómez Jácome sumáronse á campaña da Asociación Española contra o Cancro cantando o seu himno. O tema Dando a cara por ti polo 65 aniversario do colectivo a nivel nacional está a soar hoxe 7 de xuño por todo o país para mandar unha mensaxe de apoio masivo ás persoas que padecen esta enfermidade. Pedimos que todas as persoas afectadas e as súas familias sintan que é verdade que aí estamos dando a cara por él e por ela e por todos. Aí estamos, loitando contra o cancro. Son moitos os que están dando a cara nas redes, dándolle a volta e convertendo o minuto de silencio en minutos de música. Lugo sacou por toda a cidade 25 mesas de cuestación e máis de 250 persoas pola rúa para mandarlle aos lucenses unha mensaxe en positivo e cambiar a percepción negativa da palabra cancro por esperanza. A nivel global, casi un 66% de cánceres teñen curación ou, bueno, moi longa vida todavía. Iso, por qué? Pois gracias á investigación. Moitísimas gracias pois por ese traballo que veñen realizando durante 365 días, durante 60 anos e durante 65 anos, desde a Administración, desde o Concello, pois seguiremos colaborando con todo tipo de iniciativas e colaborando para loitar contra o cancro, para loitar directamente, para chamarlle con nomes e apellidos e decirlle que aquí está toda unha sociedade combatindo contra ele. A resposta dos lucenses foi moi boa. Sí, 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 eu colaborei durante moitos anos e agora colaboro pues, aportando. En a entrada do Pazo Provincial, este xesto repetiuse durante toda a mañá. O personal de la Diputación está aportando al 100% e a xente que está vinendo a cualquier gestión pues, tamén está aportando. A través destas mesas chegase con maior facilidade a xente. Cada ano a asociación atende a medio millón de persoas en toda España cos seus programas de apoio e acompañamento. En Lugo hai cada ano máis de 2.000 novos casos. Dando la cara por ti.